Esta mañá manifestáronse os estudantes en contra do decreto coñecido como 3+2. A manifestación partiu da Praza da Horta do Seminario e percorreu a Rúa Sancho López Pérez, Praza da Constitución e Ronda da Muralla ata a sede da Xunta de Galicia. Alí corearon consignas contra o Ministerio e o Ministro Güerz e remataron cantando o himno galego. A manifestación transcorreu sen incidentes, aínda que vixiada pola policía.